¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. La ciencia ha asomado esta semana en medio del ruido de la política. Algunos de los mejores científicos del mundo han sido tocados por el dedo mágico de los Nobel. Hoy vamos a tratar de explicarles la importancia de sus descubrimientos, pero ¿podríamos explicar la situación política actual a través de la ciencia? La ley de la gravedad, que está todo muy malo. La ley de la gravedad significa que por muy mal que vaya el país, Rajoy no cae. Aunque tenga una pequeña presión de 9,8... En el Congreso tiene mayoría en el Senado. Bueno, como ven, la ciencia da para casi todo. Enseguida lo vamos a comprobar con Jorge Mir. Arrancamos. Descubrimientos teóricos de las transiciones de fase topológica y fases topológicas de la materia. A temperaturas extremadamente frías cercanas al cero absoluto, menos 273 grados centígrados, la materia adopta nuevas y extrañas fases y se comporta de formas inesperadas. Síntesis de moléculas de anillos entrelazados y nudos moleculares, los sistemas rotatorios y oscilantes y los músculos artificiales a escala nanométrica. Jorge Mira, muy buenas noches, muy buena noite. Encantado de estar aquí. Igualmente, catedrático de electromagnetismo da Universidade de Santiago de Compostela, unha semana intensa, decía, dende o punto de vista científico, e antes de empezar, falábamos de, eu non sei se a xente que estades metido nesto, agardades isto dos Nobel, como os futboleros agardan o sorteo da Champions. Estades moi pendentes desa rolda de prensa na que se anuncia quen son os gañadores? Pois sí, isto como ver os Oscars, como ver os Goyas, estamos algúns nerviosos por a ver se lle cae, sobre todo, a alguén que ti coñezas ou alguén pues, con quen ti tiñas colaborado, claro. Aí hai apostas? Hai apostas, claro que sí. No entorno da universidade, por exemplo, preferidos, eu vou deste, ti vas deste? Bueno, cada un no seu entorno particular ten apostas e ten preferencias de sexos, non? Tamén un pouco por se lle toca a pedrea, non? Porque se te toca alguén que coñeces, pois, en certo modo, ti tamén sabes beneficiado. Claro, porque, por exemplo, decías antes, non? Si coincide que firmaches algún artigo con unha persoa que é recoñecida polo Nobel, lóxicamente, o teu caché científico tamén sube, supoño. Efectivamente. ¿No? Bueno, pois imos falar enseguida deses Nobel desta semana, a ver se conseguimos, que seguro que sí que nos traduzas a importancia dos seus descubrimentos. Está con nós tamén Xavi Fonseca, moi boa noite. Boa noite, Fernanda. Un placer terte deste lado da redacción de V Televisión. Normalmente estás no outro, pero como sempre un placer que estés aquí connosco. Bueno, decíamos, semana importante no mundo da ciencia, semana adicada aos Nobel de Ciencia, algúns dos máis importantes. Uxer Rodríguez vai tratar de lembrar quen foi a xente seleccionada polo comité, cales foron os titulares dos seus descubrimentos para que despois aquí o sabio nos los traduza. Adiante, Uxía. Pues efectivamente, seguro que nuestros espectadores han escuchado hablar estos días de máquinas moleculares, de transiciones topológicas de la materia o del mundo cuántico. Y es que, como decíamos, estamos en época de premios Nobel y vamos a tratar de explicar, con la ayuda de Jorge Mira, algunos de los más complejos para el común de los mortales. Primero nos ponemos en situación porque estos que vamos a ver aquí son los 3 hombres ganadores del Premio Nobel de Física de este año. 3 científicos británicos a los que se les ha concedido por revelar lo que la Academia ha llamado los secretos de la materia exótica. Lo que han estudiado son los cambios de fase de la materia, como cuando el hielo se derrite o el agua se evapora, pero a una escala microscópica. Han abierto la puerta hacia un mundo desconocido donde la materia existe no solo en estado sólido, líquido o gaseoso. La cosa es tan complicada que para tratar de explicar este campo de las matemáticas llamado topología, al estrado de los Nobel salieron armados con pretzels y donuts salados. So I brought my lunch, and here you see, it's a cinnamon bun. Here I have another thing. I have a bagel, okay, and here I have a pretzel. Now, for us, you know, these things are very different. This is sweet, this is perhaps salty. If you're a topologist, it's only one thing that is really interesting with these things in which they differ. This thing has no hole. The bagel has 1 hole. The pretzel has 2 holes. The number of holes
is what the topologists would call a topological invariant. Lo cierto es que los donuts y los bollos han servido para mucho este año en los premios Nobel, porque al día siguiente los usaron de nuevo para tratar de explicar esta vez el de química, un trabajo que demuestra cómo la miniaturización de la tecnología puede conducir a una revolución. Escuchen. Here we have two wings, a molecular motor, a molecular muscle, a molecular memory, an elevator, and there's a molecular car. This amazing development is due to several ingenious chemical innovations. So now you may be curious to see what these machines look like. I'm sorry, you can't see them. They are more than 1,000 times smaller than a human hair. Así presentaban este Nobel de Química 2016. Los galardonados son ellos que han fabricado las máquinas más pequeñas del mundo. Como decía, 1000 veces más pequeñas que el ancho de un cabello. El propio Bernard Feringa, uno de los 3 premiados, habló de robots diminutos que los médicos del futuro podrían inyectar en nuestras venas para buscar células cancerosas. Aí es nada. Bueno, estes son os titulares gruesos, digamos. O primeiro que quería comentar contigo, Jorge, esta posta en escena, chamativa, a intención, a pretensión, a vocación da xente do Nobel de tratar de explicar algo que para a xente que non ten coñecementos básicos, nin siquiera de ciencia, é complicado de comprender. Hai unha convicción por parte dos científicos de que hai unha parte fundamental que explicar a xente en que consisten os descubrimentos. Por suposto, sobre todo, detéctase que hai esa necesidade, non? O mercado demanda iso, e a propia Academia, a sueca, e o propio Comité Nobel, a propia oficina dos Nobel, que non ten moita xente, ten 4 ou 5 persoas traballando aí diariamente, pero notan iso, por iso cambiaron a súa web está moito máis enriquecida con recursos, fan unhas notas de prensa pois moi boiñas, e sobre todo os que saen aí cada vez son máis figuras, cando vin sacar ao donuts e tal, isto sabe a flipar, non? Entón, o Nobel, pois a Academia e todo o Comité de Nobel fai moi ben. Bueno, eso da divulgación científica que xa todos comprendemos que é fundamental. Aquí en Galicia hai maravillosos divulgadores, contigo, por supostísimo, entre os millores. Por que é importante recibir un Nobel? Pois o Nobel é importante porque as persoas que gañaron ese premio ao longo da historia son moi importantes. O prestixio dun premio é proporcional ao prestixio das persoas que o gañaron. Entón, ti miras a historia dos Nobel e tes Einstein, tes Marconi, tes Fleming, tes Hemingway, tes Churchill, que tamén é premio Nobel de literatura, tes Obama. Entón ti analizas Ramón y Cajal, e tes toda esa playa de grandes cracks, de persoas que revolucionaron completamente a nosa vida, que, por mor diso, ese premio Nobel é un premio máis importante do mundo. Xa non é o premio máis dotado do mundo. Hai un premio que se dá, que o dá un ruso, un millonario, que multiplica por 4 a dotación do Nobel. O sea, que importante aquí non é a pasta, digamos, sino o prestixio que conleva. Decías, nunca se equivocou o Nobel, nunca apuntou mal, nunca acabou, bueno, pues, sinalando alguén que finalmente non merecía tanto mérito? Sí, hai casos na historia, moi poucos, pero houve casos nos que se equivocaron. Non xente que a mellor pretendía curar certas cuestións, enfermedades mentais con lobotomías, que era facer basicamente buratos na cabeza, que iso era unha auténtica animalada, pero iso aconteceu, pero vamos, quen tiene boca se equivoca. Pero de 116 anos de historia que leva o premio, agás algúns anos que non se deu na Guerra Mundial, os fallos son moi poucos. O sea que realmente ti miras a nómina que hai na listaxe é abraiante. Equivocacións houve, sí, pero cada vez menos. Cada vez menos. Bueno, pois imos polos premios deste ano. Empezamos por física. Primeiro, isto da materia exótica, que queda moi ben nos titulares e que parece que sabemos de que estamos falando cando falamos de materia exótica. Que é exactamente, Jorge, a materia exótica? Bueno, vasme permitir que che faga un pequeno paréntesis antes de responder iso, porque teño aquí a Xavi, que é moi fan de Kip Thorne, que era un gran candidato, non sei se depois falaremos disto, eu xa lle dixen a Xavi que non lle iba a tocar este ano, non lle tocou este da materia exótica. Pois a materia exótica é levar a materia a unhas situacións que non son as convencionais. Nós vivimos en 3 dimensións. Construímos as cousas ao largo, ao ancho e para arriba. A materia, tal como coñecemos, está feita de pezas que se van ensamblando. Esas pezas que se ensamblan teñen as súas propias regras de xogo e de vez en cando cambian de golpe. Por exemplo, esta auga, tipo la ferver, e hai un momento no que se volve gas. As propiedades do gas non teñen nada que ver coas propiedades do líquido. Se lle metes moito frío, fais un cubito de xeo, non ten nada que ver coa auga.
Esas son as que nós coñecemos en tres dimensións. Pero, que ocorre? Se ti a materia a levas a unha situación na que está en dúas dimensións, isto parece nos raro. Como podes facer dúas dimensións se vivo en tres? Pois sí que podes facelo. Por exemplo, co famoso grafeno, non? Mantas de átomos que son mentes cohabitan con cosas que están a súa dereita, a súa esquerda, diante ou detrás. Non hai teito, non hai abaixo, non existe por riba nin por abaixo. Pois a materia, nese tipo de situacións, compórtase dunha maneira distinta. En principio, un esperaría que ese tipo de planos non tuvera transicións de fase, que non se volvera gas, que non se volvera nada raro. Pero estas persoas que gañaron ese premio Nobel, hai 3 días, demostraron que mal ia estarmos nunha situación de dúas dimensións por mor de certas cuestións xeométricas, que teñen que ver con algo que se chama a topoloxía, permiten ter un xogo tamén de cambio de propiedades, mesmo se están no plano. Este premio, estas persoas, eu acórdome, a miña tese, eu lín a miña tese no ano 95, versaba sobre cuestións de planos, e eu acórdome de ver os artigos de Costes Licetules, que eran de había máis de 20 anos, de máis de 20 anos atrás, o sea, xa estaba, ainda busquei este día, teño un archivo cheo de barola, porque onde vai eso, e os traballos de Haldane son dos anos 80 e 90. É dicir, foron traballos que cando se fixeron eran puras entelequias, eran pallas mentais. Estamos falando de traballos teóricos ou de experimentos feitos, xa, quero dicir, xa se levou a ese estado bidimensional a materia ou non? Sí, levouse. Son traballos teóricos feitos hai moito tempo, cando non se podía casi facer nada bidimensional, pero agora, nos últimos 5 anos, nos últimos 10 anos, empezáronse a facer cousas, e precisamente por iso a xente rescatou do que son estas cousas, que agora empezan a ter importancia, e o que é máis chamatorio, máis chamativo aínda. Dentro de moitos anos, terán aínda máis importancia. A importancia deste traballo destes homes vai medrando co tempo, que iso é o sinal das boas cousas, non? Unha cousa que estaba como medio incomprendida, que pouco a pouco ves como vai medrando, e agora ponse de moda, e máis de moda que se vai a poder... Bueno, enseguida me vas a explicar para que pode servir todo isto, pero o mellor a pregunta non é pertinente, pero como se leva, como se provoca ese estado de bidimensión? Como se provoca, como se induce ese estado? Pois vouche contar o exemplo máis fácil, é o máis chamativo, o máis coñero, que foi o que deu lugar ao grafeno. Colles un cacho de celo, destes de celo de pegar tal... De fixo, que dicen aquí na Coruña. Colles un lápiz, metes o fixo ao lápiz, tiras, como cando te depilas os pelos na piel, e arrancas unha capa de tal, pois eso é unha das maneiras, aínda que pareza coña, non é coña, así foi unha das maneiras coas cales obtiveron capas bidimensionais de grafeno. O sea, que existe a bidimensión na natureza. Existe a bidimensión, faz de creer a cousa que vive nesa bidimensión que está en dúas dimensións, porque non ten ni nada para arriba ni nada para baixo, solamente está no plano. Para que vale todo isto? Decías, o futuro vainos amosar posibilidades que nestes momentos estarán na mente de algúns xenios, pero cales son as perspectivas, o que se espera deste descubrimento? Perspectivas, por exemplo, a conducción eléctrica en dúas dimensións comportase de unha maneira un pouco distinta de tres dimensións. Entón, a conducción eléctrica podría dar sorpresas, hai xente que pensa que se podría explicar como se comporta, por exemplo, un sistema que conduce a corrente sin ningún tipo de rozamento, sin ningún tipo de problema. Despois, lóxicamente, está o famoso grafeno. O famoso grafeno é algo que pode ser transparente, que pode ser moi resistente, poderías colgar un gato nunha hamaca dunha columna dun átomo de espesor e o gato estaría como flotando no aire, non? Aguantaría diso. Pois o grafeno podería incluso facer transparencias ou non transparencias, materiais superresistentes. As propiedades que ten eso posiblemente se poden explicar con estes modelos bidimensionais, non? E despois, bueno, hai xente que fala da famosa computación cuántica. A famosa computación cuántica basease en establecer un lazo moi frágil, na cal un manda un estado que está como medio cociñado para que ti o recibas e te poñes en contacto comigo dunha maneira que é casi máxica. Pero que non é máxica, que non é máxica, que é ciencia pura. Pero é frágil, Entón, con isto, ao mellor un pode facer que a fragilidade esa pois sexa un pouco máis dura. Sexa menos frágil. Porque, a ver se consigues explicarnos, así rapidamente, facilito, que é a física cuántica? Pois a física cuántica é unha descripción de como se comporta a natureza a escalas moi pequenas. Nesas escalas moi pequenas xa non podes determinar totalmente a posición dunha cousa, porque se determinas a súa posición, perdes totalmente a información na súa estado de movimento. É dicir, a cuántica dinos que a natureza nas súas escalas de tamaño xa deixa de estar concreta nun sitio, senón que se rese por unhas probabilidades de ocurrencia. Xa non podes decir que isto é 1, 2, non. Pode ser 1, pode ser 2. Entón, isto, que tamén parece un pouco coña, non é coña porque se ve que é así. A natureza, en certo modo, ten ese azar
inherente a sí mesmo. Falamos sempre que falo cun científico co teu talento, acabamos falando de filosofía, de algún Sí, xeito. a moita filosofía. Sempre falamos de filosofía. Xavi, eu non sei se queres... se Pois tes sí, alguna dúda. gustaríame preguntarlle, comentouse que este Nobel é moi matemático, por que? E despois, pois, a pregunta, por que non existe un Nobel de matemáticas, claro. Pois é un Nobel moi matemático porque o traballo é un traballo de física matemática, non? Estes días estaba por aquí por Galicia un análogo ao Premio Nobel de Matemáticas, que era Medalla Fields, un tipo guapísimo, cun pelazo. Enseguida imos ver imaxes, mesmo escoitarte a ti nesa traducción simultánea que fixeches na comparecencia. E el dicía que a matemática é a arte de poñerlle o mesmo nome a cousas que parecen distintas. Entón, o donus que enseñaban aí é unha cousa que ten un burato polo medio. Ti colles unha taza que teña unha asa e tamén un obxecto que ten un burato polo medio. Bueno, pois, esa matemática que se chama topoloxía, o que fai é abstraer das cousas as propiedades que lle son comuns. E a cousa que é común entre a taza coa asa e o donus é o burato. E ainda que nos parece unha parvada, ese burato ten moito que ver, porque pasar dun burato a non ter un burato é un cambio moi brutal no que é un plano. Claro, o sea, que se parecerían máis, o millor, unha taza e un donus cun burato que un donus que ten un burato... Aunque hai só cerveiro. Exactamente, ainda que aparentemente parecerían máis semellantes aos outros. E así se explica precisamente moitos efectos que xa tiveron lugar e que xa se encontraron e que deron lugar a Nobel Premios. Entón, é un Nobel totalmente matemático, o traballo de Costa e Licetules, que tampouco está publicado nunha revista destas de renombrón, porque se publicou no ano 72-73, Journal of Physics T, que tampouco é unha revista das máis potentes, é un traballo que é un mareo. E despois quería preguntarte tamén que pasa coas mulleres nos Nobel de Física. Bueno, a última foi no ano... Decía que por que non hai Nobel de Matemáticas, espera primeiro, por que non hai un Nobel de Matemáticas? Sí, tamén é verdade. Pois mira, o Nobel era un señor, era o físico sueco, o científico sueco máis famoso do seu tempo. Que inventou a dinamita, por exemplo. Millonario tal. Entón, naquela época, claro, as ciencias era a física, era a química, era a medicina, a matemática era unha ferramenta para axudarse. A parte diso, hai un pouco de maledicencia, nada pornográfico sexual, era que o matemático máis famoso daquela época era Gustav Mittag Leffler, que non se levaba nada ben con el. Entón, pois hai xente que tamén especula que o tipo dixo, para joder a este non vou poñer Nobel de Matemáticas porque vai a ganar el. Non ten nada que ver con que lle meter os cornos, ni a muller, nada. Entón, bueno, estas competencias entre científicos que son bastante habituais, por outra parte, non? Bastante habituais. Sin embargo, en Economía incorporouse no ano 68. Claro. O Premio Nobel de Economía non é o Premio Nobel de Economía, é o Premio do Banco de Suecia en Ciencias Económicas en memoria de Alfred Nobel, que hai algúns Nobeles que che din en privado que é unha carallada, pero bueno, é un premio Nobel tamén moi decente que gañou moita xente. E foi instaurado a partir do ano 69, pero creouse non no testamento de Nobel, creouse a posteriori. O das mulleres, que me preguntabas, me parece. Sí, porque hai por que faltan mulleres? Se vos fixades... Nos Nobel e noutros moitos sitios. Nos Nobel ao final é o reflexo de toda... No ano 63 se deu o último Nobel de Física. Non hai ninguna muller viva con Nobel de Física, a única Nobel de Química era o Jonas, que estivo en Santiago fai uns anos. Pero isto é como se miras o IBEX 35 e miras a foto do IBEX 35, cantas faldas hai aí. Bueno, pois os señores que gañaron, e digo señores porque eran señores, son señores nacidos no ano 40, ano 40 pico, 50. Claro, no ano 40 pico, 50, a muller vivía nunha situación pois, moi difícil, que non é como a de agora. Eu estou convencido que daqui a 40 anos non vais poder facer esa pregunta. As mulleres que están ahora mismo nas facultades van a dar Nobeles. Agora mesmo no de Medicina, despois tamén comentaremos tamén un pouco disto, unha das candidatas que tiña moita xente na cabeza eran dúas mulleres, este método de edición do xenoma. Entón, pois é o signo do tempo. O sea, ti pronosticas que van empezar a aparecer mulleres nos próximos anos a medida que se concreta a incorporación tardía, digamos, da muller, con excepcións coñecidas por todos, como Marie Curie, que pode ser un pouco a máis coñecida por todos. Haberá mulleres. Haberá mulleres, e vai a saber en breve, porque de feito en medicina a xente esperaba que fosen dúas mulleres, de feito, e deron ya este señor xaponés da autofasia, non? Haberá mulleres, non tengo tan claro que haxa mulleres no futuro no IBEX 35, mellor empeza a haber Nobeles, pero non no IBEX 35. Moi ben apuntado, e aí sí que teño a razón máis, ainda que outro. Bueno, falábamos do Nobel de Física, pero coñecemos tamén o Nobel de Química, un concepto que xa forma máis parte da nosa linguaxe, isto da nanotecnoloxía. Por que é singular, importante, diferente este Nobel? Porque é unha cousa que nos transporta a ciencia ficción, e é que volveronnos a meter casi como na revolución que tiña o motor no 1830, de facer motores que se movían pezas, e ahora mira o que temos cos motores, pois ahora fan motores, pero que son 20.000 veces máis pequenos que o diámetro dun pelo. E que fixeron estas personas? Pois estas personas conseguiron moléculas que se moven, pero dunha maneira controlada por ti, e pode facer un cochiño que mide nanómetros, e que se pode mover. Co cal, pensate no futuro,
Pois están programadas esas moléculas. Ti podes programalas previamente para que teñan un determinado comportamento, digamos. Non, podes facer que se movan, alumbrándoles. Podes facer que se o sea, movan, vas dirixíndoas. Vas dirixíndoas. Por exemplo, isto empezou, como decía aí, pues un francés que no 83 conseguiu, ahora podense facer moléculas que son como redondas, non? Pois este home metiu un átomo de cobre e metiu, pois digamos, media luna dunha cousa dentro da outra. E depois metiu outra media luna e cerrou como se fora unha cadea. E fixo unha cadea de átomos. Iso foi un paso moi importante. Despois veo outro, que o que fixo basicamente foi meter unha cadea nun pau e facer que bueno, este xa está un pouco raro, pero vamos, conseguiu que se movera, e me fixo un ascensor, vou non facer así. Vale? E agora chegou outro que fixo que como tiña como unha roda dentada, e os átomos, as moléculas, vibran moito, non? Pero o que fixo basicamente foi poñerlle un parón aquí, para que se mova para aquí, pero que non se mova para aquí. Entón, móvese para aquí, móvese. Entón faz que vai avanzando para ese lado. Ao principio conseguiu dar unha volta, pero agora, atención amantes do tuning, que pensades que un coche potente dá 12.000 revolucións por minuto, conseguiu que dé 12 millóns de revolucións por segundo. Que xente máis lista, por lo visto. E este tipo, un deles, este que fixo do cochiño este tal, chamase Benferinga, é unha persoa que ten unha presenza moi habitual polo campus sur de Santiago, nomeadamente no centro, no CICUS, no Centro de Investigación Química de Santiago, que é un centro moi punteiro. Estivo aí fai 15 días, 3 dos líderes de grupo dese centro son discípulos del, postdoctorais. Bueno, pois a xente de aí desa zona descorchou o champán un pouco porque... Non, que interesantísimo tamén vencellar todo isto a Galicia, claro, para poñer en valor a xente que está facendo cousas aquí no país. Un pouco podemos intuir para que pode servir todo isto, esta gran revolución, con esa figura que tamén facía a muller que presentaba o Nobel, non? De levantar, vou vos ensinar unhas máquinas, se levantaba, non era imposible velas, non? Para que pode servir todo isto? Sempre pensamos no cancro, esa loita que ten a humanidade contra o cancro. É moi interesante para isto e para que máis cousas? Pois ti pensa que o teu corpo, o noso corpo, está cheo de maquiniñas desas. O sea, un espermatozoide é un barco. O que pasa é que ti non podes controlar ese barco. Ti pensa que o teu corpo, cando se pon malo, hai máquinas desas que funcionan mal. Ti imagínate que agora, en algún momento, podes facer máquinas que ti controlas e que podas ir por dentro reparando os baches ou o que sexa. Claro, a partir de aquí xa está todo dito, non? A capacidade de controlar todo na nanoescala, que é o que nos goberna en último termo, porque os procesos celulares, todos os procesos que a mí me fan vivir, todos se debulla nesa escala, non se debulla aquí, non? Este músculo móvese porque hai pequenas fibras que se contraen, non? Haberá quen diga, menudo perigo tamén, mal controlado. Como sempre que falamos de avances científicos, hai quen sempre di, ollo, porque isto tamén ten unha aplicación mala, como sempre, non? Pois si, o coche é un gran invento, hai xente que se matou no coche. Isto xa, claro, aí xa eu non entro. Aí xa esa filosofía. Xavi, algunha cuestión? Non, simplemente reflexionar, non, Jorge, as tremendas aplicacións que ten o coñecemento, non? Física, química en concreto. Sí, bueno, é do medicina tamén. Sí, de medicina imos falar tamén. Autofaxia, isto que é autofaxia? Pois a autofaxia é como ter a sogama que teñen as nosas células, non? Sogama é un sitio que está aí cerca de onde estamos, que é un sitio onde a xente vai cos camións de liso, botei o liso e o liso reciclase. Pois a célula tamén ten a súa sogama dentro. E tamén ten o transporte de bolsas de liso. Que pasa? Pois este señor xaponés, que era un friki do microscopio, pois quería ver na levadura como era ese proceso. Non daba visto nada, porque a levadura é un pouco complicada de ver, e o que fixo foi meterlle un pau na roda a sogama, parou as máquinas de sogama a célula e digo, a ver, arréglate. Entón, que pasa cando para a sogama un día e se lle estropean as máquinas? Porque se lle acumulan as bolsas de liso, e empaquetas un montón de liso, e tú que tipo dixo, mira, aí está este fenómeno. Entón, viu como realmente fai a célula. A célula, primeiro, rodea a parte de liso dentro de sí, e vai transportando, e mete a sogama, e sogama recicla ya, e transforma lle material para facer outras cousas, ou dalle enerxía. Este señor comprendeu como era ese proceso, viu como eran os genes implicados, e, sobre todo, viu que tamén, despois, que nas nosas células tamén ocorre unha cousa parecida. A célula, claro, fai ese proceso tamén para alimentarse. Entón, hai procesos nos cales este fenómeno é importantísimo, porque, por exemplo, a célula recicla as cousas malas desta maneira, e emita, cando está enferma, recicla a porcallada, dase enerxía cando ten fame, é un proceso clave. Falando do Nobel de Medicina, eses días, nesa escena que eu procuraba compartir cos espectadores, de toda a xente que está moi ao tanto desto, agardando o nome do gañador do Premio Nobel, falouse dun español, da posibilidade de que un español fora finalmente galardonado, Francisco Juan Martínez Mojica, un ilicitano que non está investigando aquí en España. Había posibilidades de que Mojica fora finalmente o gañador do Nobel? Porque xa hai anos que España non ten un Nobel de
científico, non? Si que as hai vencellado estas dúas mulleres que eu che decía. De feito, en lazo co que tiña aquí con Xavi, a xente pensaba que iba a caer estas dúas mulleres, que son as que fixeron un método de edición do xenoma. Basicamente, o que fixeron é, o xenoma, todos sabemos que é esas instruccións, eses planos, cos cales se fai un ser vivo, non? Estas mulleres deron un método para que ti poidas coller os planos na mesa e pois quero cambiar isto por isto. Pois cortas e pegas, como que ten un procesador Word, non lle gusta a palabra chalet e pon casa. Pois cortas chalet, pois casa. Pois é un método parecido. E nos alicerces desa técnica está este señor de Elche. Entón, si como no Nobel son 3 persoas, elas dúas están clarísimas que son as candidatas, a xente pensaba que iba a ser agora, ainda lles queda moito tempo para levar o Nobel, e a dúbida do Comité Nobel, como ocorren tantas veces na historia do Nobel, é quen é a terceira persoa, un puesto pro que hai mogollón de peña. E unha delas é ese señor. Mojica non investiga, non traballa en España, Mojica está fora de España traballando, polo que teño entendido, non está asociado a ningún instituto, está en Alemanha, creo, non? Sí, pero creo que relación con España ten, non sei exactamente... Bueno, pero a súa base de traballo non en España. Facía esta pregunta pola seguinte reflexión de sempre que ten que ver ca fuxida de talentos. É posible que unha persoa que este traballando en España, que este vencellada á Universidade Española, pública, poder ser, este na lista dos Nobel a medio prazo, a curto prazo? A curto, non sei, pero a medio prazo sí, porque a ciencia punteira que se fan en España non ten nada que desmerecer de ninguén. O sea, eu sempre son dos que adoita ver o vaso medio cheo, tampouco vou entrar en polémicas, estamos mellor agora que antes, pero o que é a elite da ciencia española non ten nada que desmerecer da elite da ciencia mundial. Tamén é certo, sí, que os principais nomes españois que son po Nobel son Ignacio Cirac, que está en Alemania, Juan Carlos Cipisúa, que está en California, este señor... A pregunta era esa. Eu teño a sensación de que ninguén dubida do talento español. Non é malo, hai moitísimos centros de investigación que acaban reclamando a españois, pero a cuestión é que están fora investigando, non? Sí, bueno, pero en España, a xente que está na elite non ten nada que desmerecer de ninguén. O sea, que eu penso que pode caer en calquera momento. Bueno, o traballo que facedes como científicos importantísimo, o traballo que facedes como divulgadores tamén, e esta semana tiveron ocasión de comprobalo moitísimas persoas, creo que 700 persoas que estiveron nesa conferencia que organizastes en Compostela con todo un personaxe. Un matemático francés que creo que é un auténtico crack, tipo singular. Imos ver parte desa intervención que tiña lugar en Santiago con Jorge Mira facendo de traductor simultáneo. Di que os resultados dos rapaces matemáticos en matemáticas tampouco son bons. Pero posiblemente un dos problemas principais sea a dificultad para conseguir profesores de matemáticas. Moitas veces pregúntanlle que cal é o mellor método na enseñanza na escola. Que o mellor método é aquel no que o profesor se sinte implicado e motivado para estar aí. É importante saber que o estudo debe ser respetado, que debe ser apreciado, e que tamén é un proceso que ten unha parte de sufrimento. Claro, que se cala a idea de que se tes bons resultados, pero malia teres uns bons resultados, ao final non traballas, pois iso é unha mala idea, non? Que quede no ambiente. Está plenamente a favor dos deberes. Mathematics is the art of giving the same name to different things. A matemática é a arte de darlle o mesmo nome a diferentes cousas. Moi ben. E quedaches aí como dicindo, que cousa máis importante acaba de decir este señor. Que cousa máis importante. Cédric Villani, non sei se o digo correctamente. Quen é este señor que estivo en Compostela estes días? É un neto dun gran pintor francés, é sobrinho de 2 poetas e filósofos moi coñecidos en Francia, é fillo de 2 pais profesores de literatura da universidade, un rapaz que naceu nun ambiente de artistas e filósofos, e vai a ser o chaval matemático, a ovella negra da familia. Pero é un tipo moi listo. Xa falábamos antes de que as matemáticas e a filosofía están aí, son primas irmáns, non? É un tipo moi listo, un tipo tan listo que colleu problemas clásicos da física de toda a vida, como algo que ten que ver con algo que é a tendencia do universo, da natureza a desordenarse, a buscar o seu descanso cada vez máis desordenado. Ti se tiras ese vaso ao chan, rompe, está máis descansado roto que feito. Entón iso é unha cousa que na física apareceu no século XIX, chamase entropía, e ten unhas leis bastante complexas. Este home deu feito o cálculo matemático para establecer como flúe esa entropía. E non só iso, despois resolveu un problema que levaba 70 anos en riba da mesa que propusera un premio Nobel de Física, con plasmas, e non só iso, senón que aplicou as súas ideas de entropía
a resolver problemas de economía no que se chama transporte óptimo en logística. E isto, claro, empezou a facelo con 20 e poucos anos, e un tipo, claro, que ganou esa medalla Fields, que é como o premio Nobel de Matemáticas, con 36 anos. Entón, é un tipo moi brillante, un tipo moi chamativo. E un tipo moi popular, ademais, non? O sea, que tamén cumple esa función da que estamos falando todo o tempo esta noite, non? De conseguir que a xente se interese pola ciencia porque hai unha persoa que comunica dun xeito determinado, non? Claro, el di que chaman yo Lady Gaga das matemáticas, chaman yo Lady Gaga da ciencia mundial, e el di que non lle molesta ese alcume porque di que lle axuda a proxectarse. De feito, pois é un tipo que ten moitísimo ascendente... Que frenou unhos recortes, creo, o ano pasado en Francia. François Hollande propuso un recorte orzamentario de varios centos de millóns na ciencia francesa e este home, xunto con outros 5 nobles, 3 dos cales, por certo, xa estiveron en Galicia, mandaron unha carta a Le Monde, e Hollande tivo que recibilos no Elísio e recuou. Como decía el, o prestixio dos científicos en Francia está por riba o dos científicos está por riba do prestixio dos políticos. Algo de envexa sintes? Con este tío, sí. É guapo, é moi listo. Non digo exactamente por él, sino, bueno, por esa capacidade que teñen de penetrar no sistema político, digamos. Eu non sei se aquí tedes a sensación os científicos, bueno, que moitas veces sodes un pouco como os tolos que están ali facendo cousas extrañas nos laboratorios. As elites da ciencia en Francia están por riba das elites que hai ahora mesmo en España, non? Francia é o principal país en investigación matemática. Nesa medalla Fields, se un fai o ranking por países, o primeiro país do ranking é Francia. Por cuestións históricas, sobre todo a raíz da Revolución Francesa, pois promoviuse un sistema moi exixente de captación de talento que acabou desembocando pois, en todo isto que teñen agora. Falamos de todos os sitios que en Galicia hai algún bo matemático, aparecía un nome, incluso falamos del, que está nestes momentos investigando no CERN en Suiza, Marcos Mariño, un rapaz moi novo, que creo que ten certo prestixio xa entre os matemáticos, non? Para min, eu sempre o digo, para min é a persoa máis talentosa da que eu teño noticia no ambiente de Galicia, e non sei de España, porque tampouco coñezo todo, pero para min sí que o é. E, de feito, algún medalla Fields que teño traído aquí xa fai tempo, fai 11 anos, cando empecé a poñer en marcha o programa Conciencia, a única persoa que lle sonaba era este home, Marcos Mariño, non? Que é unha persona moi nova, o sea, nova... Dos 75, será? Dos 70, por aí debe ser, dos 70, é unha persona de 40 anos, máis ou menos, 40 al pico, é unha persoa que ten uns resultados que están plenamente recoñecidos por todo o mundo. Hai medallas Fields que che din que esta persoa é a persoa que coñecen que sabe máis de matemática. Entón, bueno, pois polo que eu entendo no contexto internacional é alguén que podría levar calquera premio en calquera momento. Marcos Mariño, que está, como decíamos, nestes momentos investigando no CERN. Falaba Vilani tamén do ensino de matemáticas, o famoso debate. E dos deberes. E dos deberes. Bueno, o dos deberes xa falamos, pero me interesaba o do ensino de matemáticas, de como estamos ensinando os rapaces que son as matemáticas. Eu teño o meu propio punto de vista, fruto tamén da experiencia personal de ter unha filla nestes momentos no sistema educativo público. Ensínanse ben as matemáticas e se se ensinaran correctamente as matemáticas, teríamos máis matemáticos? Por facer a pregunta de outro xeito, hai matemáticos en potencia que nunca coñeceremos como consecuencia de que non foron estimulados axeitadamente na escola? Pois seguramente sí, pero tamén, volvo a dicir, calquera tempo pasado foi peor, non? Ele insistía moito na importancia do proceso educativo, na importancia do profesor. Hombre, claro, a iso me refiro. Un pode ter diferentes métodos ou tal, pero decía, na postre, a clave está no profesorado e na selección do profesorado. Despois o resto, decía, dá igual. Se o profesor ten o seu método, aínda que sexa un método pois que non sexa nada ortodoxo, pero se o tipo ou a tipa consigue conectar coa chavalada, vai a sacar de aí, pois, petróleo. A experiencia, ademais, é que un bo profesor de matemáticas seduce os nenos, é capaz de convencer os nenos de que aquilo é moi chulo, moi interesante. É un malo, traumatízate por resto da tua vida. Exactamente, exactamente. A clave está no profesor. Xavi, algunha cuestión? Nada, pois, bueno, eu teño un pai que é matemático, efectivamente, que se dedica a iso, bueno, eu creo que o profesor sí que é fundamental, Jorge, porque bueno, me acerquei a ciencia dende fais algúns anos, pero sí que sinto que se me enseñaran a física no colexio, como estou descubrindo agora, pois creo que a física é moi bonita, non entendo como no colexio dan tantas ecuacións, non nos enseñan astronomía, ti que opinas disto? Bueno, cos vídeos que ti faz, tan chulos que faz... Pero os fago dende fai un pouco tempo, pero no colexio ninguén se molestou en falarme de meteoroloxía, nadie me falou de astronomía, nadie me falou dos buratos negros, que é unha cousa apasionante. Solo me falaban de ecuacións e decía, bueno, isto... Procuro ser positivo. Eu creo que as novas fornadas de xente que está accedendo ao sistema educativo fai no millor, cada vez hai máis posibilidades,
e, dende logo, pois, eu teño que dicir que penso que o ensino hoxe en día ten máis posibilidades das que tiña antes. Outro tema é a actitude que exista xeral, de que se intenta ir máis a xogar a cousas rápidas, que se desincentive a cultura do esforzo, que é unha cosa que decía Vilaní, polos deberes, que decía que os deberes son necesarios porque unha persona necesita ese momento só de curre, de sufrimento para aprender, que senón non aprende. Pero, bueno, imos... O debate, polo menos, existe, e xa é algo, non? Que estemos falando desto, que nos estemos preguntando si ensinamos ciencia dunha forma xeitada. Xavi está un pouco disgustado hoxe, porque hai algunha mala noticia dun acontecemento que ti viviches en primeira persoa este pasado verán. Estamos falando de Starmus, subtitulado como o maior festival científico do mundo. Que vai pasar? Cal é a nova de hoxe, Xavi? Bueno, Starmus é o maior festival científico do mundo porque, solo por dar algúns datos, Fernanda, 11 premios Nobel na última edición, 7 astronautas, entre eles un cosmonauta, Leonov, que foi a primeira persona que deu unha viaxe polo espacio, os mellores divulgadores científicos como Neil deGrasse. O que pasa é que Starmus ten dous padriños moi importantes, un deles foi Stephen Hawking, e outro Brian May, que ademais de astrofísico é o guitarrista de Queen, e cando Brian May, polo que a mí me explicaron, levanta un teléfono, pois veñen todos. Ex-reitor de Liverpool, por certo. Entonces, nesta última edición, además, foi un homenaxe a Stephen Hawking e se reuniron todos. Eles mesmos estaban sorprendidos de que en España se reunisen en Tenerife tantos científicos, pero tamén é certo que este home, Gary Gesara-Elian, que é un astrofísico de orixen armenio, pois estaba bastante disgustado porque, do parecer, dende o principio non tivo moita financiación. El mesmo decía que foi empresa por empresas esas famosas do IBEX, e que ninguén mostrou interés. Entonces, el acaba de decidir trasladar Starmus a Noruega. Isto é unha noticia moi triste. De hoxe mesmo, imos facer un pequeno repaso rapidiño de todas as cousas que tivo o privilexio de escoitar Xavi Fonseca, sempre pendente da ciencia, alimentándose donde pode, esa viaxe que fixo este verán a Tenerife para cubrir ese Starmus e falar con todas estas cabezas. Como decía, un pequeno flash de cousas que lle contaron a Xavi este pasado verán, en ese festival da ciencia que vai desaparecer de España por falta de financiación e que vai pasar a celebrarse en Noruega. If we can answer the question, are we alone, by finding some inhabitants that have developed and have created some sorts of transmitters that we might detect. We're between us, if you total it up, 14 times where we have put on a suit of clothing, given it our best shot, and walked in space. So I hope you will indulge me while I look back over my life and discuss how our understanding of the state of the universe has changed. I have pop culture people on my show. Science gets into populations that wouldn't have otherwise had the occasion to be exposed to it. Stephen asked everybody in the room, how many of you think that there is likely intelligent life in the universe more advanced than we are? And out of 20 people, 20 hands went up. Of the best experts on the relevant science for this was quite impressive. Thank you for listening, and I hope you enjoy the rest of the Starmus Festival. Bueno, Stephen Hawking, con que Jorge Mira ten esa maravillosa relación. Xavi, decías? En Starmus, Jorge, me quedo con un titular de Neil deGrasse que dixo que no seu instituto hai tantos Nobel como en España. Ou máis. O mesmo número. Dixo que falta exploración, recordou os Reyes Católicos, que dixo onde está a exploración dos españois, por unha parte, e despois, sabes moi ben que te vou a preguntar por que non lle deron o Nobel a Kip Thorne, asesor científico de Interestelar, fundador de LIGO e a detección das ondas gravitacionais. Bueno, saben que eles falan dos científicos como falábamos antes de Brian May, pois igual, os científicos son as novas rockstar, en esto estamos. A ver, contéstalle, Jorge. Kip Thorne é un señor moi coñecido, un dos ídolos de Xavi, evidentemente, colaborador tamén, moi en contacto con Stephen Hawking, é un dos que está detrás deste tema das ondas gravitacionais. Entón, moitas persoas pensaban que lle iba a dar o Nobel, entre elas Xavi, que lle iban dar o Nobel este ano. Eu xa dixen na miña columna da Voz, cando fui das ondas gravitacionais, que non chegaban a tempo, porque anunciaron o descubrimento en febreiro. E o proceso do premio Nobel empeza en setembro. O proceso de nominación ao Nobel do ano que ven empezou fai un mes. E pecha o prazo
o 31 de xaneiro. O sea, que o ano que ven, Kip Thorne. Claro, eu sí que aposto por ano que ven, pero para este ano eu xa lle dixen a Xavi, dixen a unha xente, non vai a tocar a Kip Thorne porque non chegaron a plazo coa carta. Tiña preparada a entrevista a Fernanda con Kip Thorne falando do Nobel, do que significaba o Nobel, bueno, que esperar un ano para... Eu solo che que intento traelo aquí. Pero, bueno, pues Xavi, mira, o periodismo anticiparse, como yo van dar o ano que ven, podes empezarse a anunciar que o no próximo Nobel, non o deste ano, sino o do ano que ven. Bueno, fixemos unha enquisa moi chula, moi divertida, Sauco Fernández, como sempre, na rúa, tratando de facer un pequeno test sobre coñecementos de ciencia básica bastante sorprendente. A ver que opinas ti despois. Vamos. A lo largo de la historia, los científicos han contribuido al desarrollo humano con sus descubrimientos. Sus teorías, desconocidas para la mayoría de los mortales, tienen miles de aplicaciones en nuestra vida cotidiana. Hoy vamos a hacer un pequeño experimento, medir el éxito de la divulgación científica en plena calle. ¿Qué es un agujero negro? Un agujero negro es un lugar en el universo donde no hay estrellas. É unha concentración nun punto exacto onde existe un círculo onde a partir de esa área en concreto a luz ni sequera pode escapar. Yo no he visto agujeros negros, he visto regular pero negro. El cielo, cuando se desaparece una capa de ozono, pues se produce un agujero negro. Es donde estamos metidos, querido amigo, donde estamos metidos. Un agujero negro, pues, es lo que está ahí en el suelo, que haya muchas cosas, basura y esas cosas. Una mina de carbón. Un agujero negro es un hoyo que se encuentra en el espacio, que básicamente Stephen Hawking estuvo trabajando en él para hallar diferentes respuestas que hay dentro del agujero negro y a qué punto se puede llegar si entramos dentro de él. El agujero negro es lo que estudia ¿cómo le llaman? Que solo escribe así con un dedo. Stephen Hawking. ¿Física cuántica a qué te suena? Big Bang Theory es el estudio de los animales marinos. O concepto da física cuántica fundamentalmente consiste en que podemos saber a posición dunha partícula concreta no espacio e non no o lugar ou no espacio, pero non das dúas variables a vez. Me está poniendo en un apuro. La física cuántica lo que intenta explicar son esos acontecimientos que interpretamos como no naturales. Entonces, por ejemplo, el rebote de una pelota de baloncesto en el suelo, si realmente toca el piso o no. La física cuántica. Es un poco difícil para mí, la verdad. ¿Y qué es un átomo? La unidad más pequeña de medida de algo, ¿no? A unión de un núcleo de protóns, neutróns, rodeado posiblemente por un electrón. Una partícula que sale de donde quizá nazcan todas las cosas. Un átomo es algo, no sé si de la luna, algo de eso, de la luna. Una partícula diminuta de la que estamos compuestos todos los seres vivos. No la podemos ver, pero están allí. Existen átomos cargados positivamente y negativamente y neutramente. Brevemente, ¿nos puedes explicar un poco en qué consiste la ley de la gravedad? Pues diría la fórmula y los 9,8, pero básicamente que un cuerpo cae a una velocidad que es proporcionalmente una ecuación. A forza mediante que os corpos se atraen entre sí. Es algo que flota en esto y entonces depende cómo la gravedad, pues bueno, una cosa de estas. La ley de la gravedad es cuando las cosas se quedan en el aire, como los astronautas que se quedan así danzando. La ley de la gravedad, que está todo muy malo. La ley de la gravedad significa que por muy mal que vaya el país, Rajoy no cae. Aunque tenga una pequeña presión de 9,8 en el Congreso, tiene mayoría en el Senado. Que todo lo que sube tiene que bajar, ¿no? Es la que explica por qué existe el magnetismo hacia la Tierra, por qué nosotros podemos caminar, por ejemplo. ¿A qué te suena nanotecnología? No, non me suena nada. A tecnoloxía do absolutamente minúsculo. Una cosa como yo, pequeñajo, nano. Una tecnología avanzada que se está aplicando a muchos campos y que te permite, pues, desde limpiar aguas, como se están utilizando en Perú, hasta medicina. Pues es la tecnología de los nonatos, ¿no?, que se ejerce sobre la gente antes de nacer, entiendo yo. Vale, perfecto. Vale, muchas gracias. Bueno, a tecnoloxía dos nonatos, ni tan mal, non? Non tan mal, oye, eu, con matices, pero, bueno, vaya, como
así, entrevistouse a bastante xente. Sí, sí. E, olles, pois así, grosso modo, responderon bastante ben. Bastante ben. Aparte, hai unha certa fractura xeracional, cuanto máis nova xente, máis coñecementos máis precisos teñen. Pero ben. Xavi, a última pregunta. Sí, pois eu estive con Kip Thorne, pregunteille polo Nobel, por suposto. Ele sigue falando de Kip Thorne. Pregunteille que lle parecía gañar o Nobel, dixo que o Nobel servía para valorar os descubrimentos científicos, pero logo pregunteille que é máis importante, o Nobel ou Interestelar. El dixo que Interestelar serviu para inspirar a 100 millóns de personas sobre a ciencia. O artigo que fixo para explicar como fixeron o do burato negro é un tocho que palelo, cuidado, Pero que te parece a importancia da ciencia a través das películas, da divulgación científica e da televisión en concreto? Interestelar é a mellor película, se ti tens que listar unha serie de películas da túa vida, para min é, e para ti tamén, e para moita xente, é unha das mellores películas que vimos, polo bonita que é, emotiva que é, e sobre todo polo que axuda para comprender certas cosas. E polo certa que é. Sí, polo certa que é, e, home, o traballo que ele fixo ten moito mérito. Jorge, tens que vir máis por aquí. Eu, se me chamas, eu veño, coño coche, veño aquí. De verdade, que é un auténtico placer. Falar das cousas importantes. Ahora, dentro dun chisco, imos falar das cousas accesorias, pero falar das cousas importantes é, como sempre, escoitarte e entender as cousas que aparentemente son tan complicadas, pero que, como consecuencia de como as contas, imos para casa moito máis contentos. De verdade, un placer, como sempre. Moitas gracias. Graciñas, Jorge. Pausa publicitaria, enseguida voltamos para falar, como decía, de cousas que teñen que ver ca política ou ca ciencia, xa non sei moi ben.